O alcalde lamentou que a Xunta volva a dar as costas aos veciños de Boiro coa negativa a construir unha residencia de maiores na localidade, como fixera anteriormente cando se proxectara o hospital. O rexedor mostrouse tamén crítico coa postura mantida dende Política Social, que a día de hoxe aínda non deu resposta ao ofrecemento realizado polo Concello da posta á súa disposición dos terreos necesarios para a construción desta infraestructura e atender así unha demanda histórica da veciñanza do municipio. Estou esperando a que me reciba e expoñerlle o noso punto de vista e expoñerlle a nosa preocupación porque bueno, vemos que non se move fío e ni se nos dá ninguna explicación ao respecto sobre por que Boiro non ten unha residencia pública. Espero que os boirenses tomen nota dese desagravio. O que si vemos é que sempre o Partido Popular sempre as inversións a fai nos concellos onde están gobernando e os demais nos teñen abandonados. Eu espero que coa residencia non pase tamén como pasou co hospital do Barbanza, non? Que iba a vir para Boiro, ao final foi para Ribeira. O rexedor anunciou que seguirá traballando para a consecución dunha residencia pública no municipio. Nós estamos explorando todos os campos, naturalmente fai unhas semanas estuvemos en Silleda vendo un modelo de residencia e xa temos programadas máis visitas a outras residencias para ver outros modelos. Nós non vamos a quedar no camiño e vamos a intentar que Boiro teña unha residencia pública dunha maneira ou doutra. Naturalmente, nós o que queremos é unha residencia pública en Boiro e non pararemos hasta conseguila.